O venres 29 de agosto arrancan as festas con máis historia de Boiro. O San Ramón abrirá cunha disco móvil que dará paso aos actos litúrxicos da xornada do sábado, que contará tamén con verbena e sesión DJ. A semana anterior, desde a semana anterior do día 22, xa temos as misas da novena, que a xente que é máis relixiosa e demais xa acude a todas esas misas. E despois, unha vez remate esa misa que é ás 9 da noite, ten lugar todos os días para as 9 da noite, empezaremos cunha disco móvil grande, disco móvil Pirámide XL, co DJ Marcos Quintana, un pouco para ir amenizando, quentando motores, sobre todo pensando nese público máis xoven. E despois, o día 30, igualmente pola noite, seguiremos outra vez con esa disco móvil, tamén nos acompañará Tito Maverick, que é un veciño noso, un veciño daqui. O día grande será o domingo, cando o San Ramón volverá a congregar a centos de romeiros na Carballeira de Bealo, onde se celebrarán misas dende primeira hora da mañá, dando paso á sesión vermú e posterior xantar campestre, con sobremesa amenizada por Abeloura e Xil Barbeira. O día 31, como ben dixeron, empezan cas misas e sabemos que hai moitísima xente que é moi devota a San Ramón e hai unha aglomeración de xente importante e despois hai esa comida familiar onde somos moi conscientes de que se unen familias, amigos, xente que ven de fora simplemente para pasar o día en San Ramón. O programa festivo continuará o luns e o martes con diversas orquestras, mentres que o mércores a París de Noia porá o broche final. Os que aínda queden con ganas de festa terán oportunidade de gozar do San Ramonciño pequeno o domingo 7 de setembro, con polvo e viño a prezos populares, animación musical e actividades para nenos.